Arroz con chícharos, patacas novas, repolo de Betanzos e máis cebolas. E máis cebolas, e máis cebolas. Arroz con chícharos, patacas novas. Óllame. Mima. Pero que fas aquí, irmandiño? E a ti que che importa? Xa sei que andas perdido no monte, pero non tes que ser repugnante comigo. Non estou perdido, estou aquí porque eu quero. Pois non parece gustarche estar aquí. Claro que non quero estar aquí. Preferiría estar en calquera outro lugar. Luchiño! Por fin chegasteis. Selmo, Coldo, Puritana, Fruela. Tiveches dificultades para chegar? Contigo non existe dificultades, butaniño. Que iso de butaniño? En León chaman os refrescos de laranxa butano. Pois veña, a vila está moi preto de aquí. Cantamos chorreis, orella de cabra. Cantamos chorreis, canela de cabra. Chourizo de cocho, orella queimada. Cantamos chorreis, non nos diches nada. E agora todos xuntos cantemos a painxoriña. Cantamos chorreis, orellas de cabra. Cantamos chorreis, canela de cabra. Chourizo de cocho, orella queimada. Cantamos chorreis, non nos diches nada. Que estades a facer? Un moneco de neve do apalpador. O apalpador? Quen é o apalpador? Pois un home que reparte agasallos aos nenos que ten a barriga chea. E fai o mesmo con todos os nenos galegos. Mirade, chegou o apalpador! Arreo, todos vos tedes as barrigas bastante cheas. O traballo que me agarda esta noite. Oe, apalpador, quen son os teus amigos? Eu son a vella do monte. Antes dedicábame a agasallar pan durante o verán e outono. Pero hoxe reparto agasallos por toda León. Como o butaniño. Eu son o anguleiro, porque pesco crías de anguías e reparto os agasallos aos nenos de Asturias. Pois eu son o Esterún, o leñador que reparta os agasallos en Cantabria. E eu o lenchero, leñador e carboído que reparto os agasallos en Euskadi. Sí, somos moitos repartindo agasallos. Imos a comer? Temos castañas do Curel, roscas de Lalín, empanada galega e pan artesán feito en Fisterra. Anda, ostra! As roscas son máis distintas que as das series de televisión. A empanada está feita con bonito do norte. Por que non mellor crías de anguía? Pois estas castañas saben moi ben. Supoño que son as que repartes no Nadal, non, Luchiño? Exactamente, Fruela. Óeme, que ten de especial este pan que non ten o meu? Sabía que gustaríache. De feito pedinches a receita para que podas facelo. Agardade un momento, agora volvo. Vexo que estás moi sorprendido, Pero... Leva sempre a miña pucha. E non esquezas de volverma cando entendas todo, de acordo? Butaniño, ven dunha vez.